Terra Galega? Sí. A empresa do Punto Limpo de Limpeza de Beirarrúas, dada a situación de quebra da empresa concesionaria de dito servizo, visto o decreto 513/2018, incidencias xurídicas do contrato de servizos para a explotación Punto Limpo municipal, recollida selectiva de envases lixeiros de limpeza viaria dos núcleos de poboación de Rial Vente de Portimão, preguntamos que solución vai adoptar o Concello e cales serán os prazos de volver a poñer o servizo. Bueno, a verdade é que nos colleu casi por sorpresa a quiebra desta empresa, pese a que algo tiñamos oído, se nos comunicou dun día para outro, ou mellor dito, tuvemos que reclamarlle que nos comunicara, que nos mandara informe escrito que nos mandara, e, bueno, o que evidentemente tomaron a medida urxente, que foi a contratar unha empresa para tirar o que está na rúa. Neste momento se está tramitando con esa empresa e outra empresa a cesión do mesmo contrato para poder ter tempo a licitar. Hoxe falei con eles e me dicen que están facendo a documentación de cesión, que posiblemente vai ser posible, e, mentras tanto, hai que vaciar o Punto Limpo e vaciaremoslo con empresa, e se temos que limpar as rúas, usaremos os obreros que temos a disposición, porque isto pasa por os concellos, e se nos conceden a cesión xa nos facilitan bastante o asunto, porque senón a licitación pode levar 4 ou 5 meses. Peor foi os costeiros que deixaron na época do verano todo... Sí, aquí tamén nos afectou. E foi así, chegar e dicir, mañá nos salen os camións, punto.